A segunda interpretación do grupo de danzas Adail de Calo vai facer agora a segunda interpretación. Vai interpretar unha danza do molete que se acostumbraba a bailar cando nos días de festa, nas festas grandes, na hora do mediodía, ao salir da misa, que era cando acostumbraban, bueno, pois para empezar a ligar cas mozas danzando, unha boa forma de facelo, non? Vamos ver este ligoteo que se van botar os nosos veciños do grupo de danzas Adail de Calo.